Somos da Mariña, somos pataqueiros. Eu sou un aficionado ao fútbol sala e gostaria de que isto non decaera de seguir adiante como todos estes anos atrás. Os seus se animaran o fútbol sala que está bonito, que é un deporte moi guapo e seguiran vindo para animar un pouco, que se quedara a conocer o pueblo de Burela como se estuvo dando toda a vida. Non sei algo, é moito, non se cree un pueblo como a Burela con 8 ou 10.000 habitantes de somos que haxe dos equipos en primeira división, que non teñen casi ni a capital de Madrid, ni un ten Barcelona, ni ningún equipo que haxe dos equipos como a Burela. Non sei como se pode facer dos equipos así en primeira división, hai que traballar moito para termos. Camiño do vento, nos somos do